quilombeiros de Monte Alto esta festa de xuntos. Pili, que fas aí dormindo? Queres a nosa cabeza de cartel, a nosa estrela da festa, sí ou non? Por Dios, que prisa esta tes. xente viu aquí toda por verte. Pero que prisa tes? Que leva desde o mércoles que non paro. A nosa festa, mira, Joselito veu cunha camiseta túa. Mira. Mira, Pili Papín. claro, que me falta. está aquí toda esta xente para verte, Pili. Pero, Rocío, levo desde o mércoles sin parar. Déxame un pouco, que ainda é cedo, ainda non empezamos. Xa, pero que empezaste o programa. Joselito, que fas? Pero. No, que iba a darlle un bico para despertar a Pili. Sí, perdón. Non, xa me desperto eu sola, deixame. Bueno, vai a despertar, tiba a nosa Pili. Bueno, Pili, ti vai te arranxar porque os lles digo que a nosa cabeza de cartel na festa de xuntos. Por certo, pasamos con ela 24 horas un equipo deste programa para ver como é a vida da nosa Pili un día de xira, mirade. Unha estrela nos escenarios e tamén na casa. Como se prepara Pili Pampín para unha noite de actuación? O que non se ve de Pili. En exclusiva, en Xuntos. Como una potra salvaje, tu enero de aje no pierde sentidos. Xuntos na teu Como están? Xa tomamos aquí asento nesta festa de xuntos, neste campo da festa. Que remedio, porque isto comeza domingo 18 de agosto. Aquí estamos un domingo máis pasando a tarde con todos vos e cos nosos colaboradores sempre puntuais na súa cita. Puri, Manolo, moi boas tardes. Encantada, como sempre. Que animados estabades, Festa rachada. Vaya ritmo aí cos nosos quilomberos de Monte Alto. Por aquí sempre un placer saudar Rocío Padín, Gabri Fuente. Moi boa tarde. Para que queremos estar en calquera campo da festa dos que temos hoxe por toda Galicia, puidendo estar aquí nesta festa de xuntos, onde non falta detalle. Para empezar, aí temos a nosa cabeza de cartel, que non é outra que a nosa gran Piliña. Mira, Pili, que rápido te arranxaches outra vez para cantar. Como estás? Rociño, por Dios. As túas órdenes son xa estamos. Mira, para aquí estas mulleres non me deixan. Pili, teño dúas, a falta de teñoche unha. que dicir que ese pixama que levabas quedábache moi ben, Me compañeira. encanta. Xo larpei pa casa, Rocío. O programa, pero Santa Rita, lo que se dá non se quita. Que gusto, así me gusta, Piliña. A nosa Pili preparada xa para cantar. Aí están dando os últimos retoques. Antes de que entre aquí no noso plató, os estaremos por moitas das festas que temos en todo o país, festas de San Roque, de Santa María. En a nosa festa de xuntos xa dixemos que a nosa cabeza de cartel, a nosa estrela, é a nosa gran Pili Pampín.
iluso comezar así o programa coa nosa raíña cantando. Que tal, querida Pili? Como estamos? Como che sentou a cestiña? Ai, que ben me sentou. Bueno, me deixaste dormir moito, verdad, Bueno. Logo, por certo, falaremos da sexta. En fin, dicíalles antes que, bueno, pois que hoxe é un día de festa en moitos puntos de Galicia. Eu penso que non hai recuncho onde hoxe pois non hai a festa no país, pero outros lles toca traballar, e non o digo eu pois por nós, que estamos aquí con gusto todos os domingos, senón digo por todas esas persoas que son necesarias para que a verbena siga en pé. Son os que se chaman tamén os invisibles da festa. Hola. Horas antes pero Joselito, pero ¿qué pasa aquí? Ay, por Dios, que susto xa me levaba deu un esa tempo aquí, collín un pouco de chepa. Joselito, pero, madre mía, o que acaba aquí debaixo desta mes, pero que facías aí debaixo? Que a fin de semana pasada fixemos un rollo co do secuestro. Sí, fillo, sí. Sí, moi chistoso, sí. Quería pedirvos perdón. Sí, no, xa. Os valores que hai que ensinar, porque aquí a xente sabe que eu sou un cantante profesional. Papá. Sabe que a mí ten un respeto. Papá, xa. Vos trouxen un regalo. Un regalo. Nos trouxeches un regalo. Ay, Dios mío, que sabe Dios. Es un momentiño. Oi. Ay, Dios mío. Limonades para disgustos, Isto é pa ti, Pili. É unha margarita. Qué bonito, Unha Joselito. margarita pa unha rosa. Vai con pilas. O que pasa que non trouxen Mira, máis que... iso pra mesilla, Pili. Non. Trouxen outra cousiña. Pero se Pili xa te aceptou nos asuntos que non será. Pero é que Ai, mira isto, Rocío. bueno. Unha foto miña. Ai, pa min tamén. Pa ti, isto tes que polo na mesilla de noite do teu marido. No cuarto de baño. Que se joda ele. Chus encantado, Pili. Pa ti tamén te trouxen unha cousiña. Pa mí tamén. Ai, bueno, mira que Joselito. detalle, Ay. muller. Tamén che trouxo A ver. algo, menos mal. Me da. Ay, pero iso que é? Ai, Dios mío, Joselito. É unha boneca. Sí, é moi Eso bonita. mete É moi medo. bonita, sí. Tú miraste a película de Annabelle. Sí, era unha de medo, non? Sí. Ah. Porque tú eres terroríficamente fermosa. Gracias, Joselito. Gustaron vos, non? Me encantaron, Moitísimo. unha cousa, algo nunca vista. Moitísimo. Estou, bueno. Moitas grazas, Joselito. Nada. Eu penso que xa podes sentar aí con Renato, sí. Bueno, Gracias, Joselito, gracias. Vai sentar. Veña, vai. Por certo, Renato, agora que che ves aí tan contento, que tal outro día no secuestro? Pasaches moito calor aí con... Muy mal, Romina, muy mal. Chego muy mal. Ven por aquí. Rocío. De Romina. Moito calor. Mas a bolsa de plástico isto era um limão, estava podrido a parte, foi um momento mal, a parte acordei-me da minha ex-mulher, mas foi um momento bastante catastrófico, sim. Bueno, pero conseguiste o vos objetivo porque Pili, Sí. en fin, apiadaste a Pili Mas eu queria pedir uma coisa ao Pilar hoje, mas depois do sequestro mal que passei, fazer o jogo das chamadas do Jamão juntos. Aqui no juntos. Que queredes facer a chamada do xamón Quero xuntos? fazê-lo contigo. Bueno, deixa-me pensalo hasta ahora. Vá, menos mal, muitas gastos, obrigado. De nada. Podes continuar com o programa. Sí, vem. sí, no, Moitas será ahora. grazas, moitas grazas tamén por estos regaliños de Renato Joselito. Bueno, Preciosos. que dicía eu, preciosos. Hoxe levamos unha verbena aquí que está maravilla. Baile para arriba, baile para baixo. Abaixo, Madre mía, por aí que tal estades, Manolo, Puri? Estamos como se estiveramos de festa. De festa rachada, Estamos por de suposto. festa. Igual. É que levamos unha semana de festas que mi madriña querida. No, é que nós non podíamos ser menos, Además, Pili. descubrimos unha cousa, Pili ten un dormir profundo. Total. Un cañonazo se experta. Manolo xa pode que la casa de Pili Pampino se Sí. entera. Coitadiña. Bueno, Pili, 5:01 da tarde, que che parece se botamos un xamón para comprobar se temos aí a Home, por xente Dios, a outro porque é moi lado? boa hora, Rocío, para dar un Véndanos un xamón, abrazo por aí para favor. nosa Pili. Ven, Renato, ven. Joselito, Mas meu filho... onde vai? Mas meu filho tem, desde que nasceu, um desprendimento.
na vejiga. De feito, vou-te ensinar, se queres, mira, aqui na minha... Non fai falta É que me mais, enseñes nada, tenho que ir ao banho cada 2x3. Pero vem agora, eu não... bueno. Porque estive a pedir se podia fazer eu a primeira chamada. Por Bueno, favor. pero sabe lo que hai que decir? Sim, para xuntos, Non, para puntos. xuntos non. Como é a pergunta? Para que son os puntos? Porque E teñenlle que contestar para o xamón de xuntos. Vale. Bueno, vale. por faga a primeira chamada, veña. A ver. Teña sentido, e hai que falarlle ben á xente, que non se pode falar así de calquera maneira, Ao revés. Ah. Ai, que paciencia, Dios mío. Xa empezamos. Pi. Hai 5 tonos, Ah. Hola. Olá. Hola. Hola. Olá. Estou a falar eu, Pilar, por favor. Bueno, perdón. Olá. Hola. Olá. Hola, hola. Que tal? Eu estou moi ben, tú que tal estás? Eu também estou bem. Tu? Eu, bueno, estou moi ben tamén. Tú Estás que tal? bem? Eu também estou bem aqui, Eu estou tamén a moi ben. pergunta. Sí. Mira, agora te dou... Agora... Para que são os pontos? Por carnet de conducir. No, Pero vamos a ver. No, parte. Pero, a quen está a chamar? A Joselito, pero, Renato, esto é serio, tío. Eu pensei que non. No, hombre, hai que ter sentido. Isto é pa xente que nos está vendo desde as súas casas tan tranquilamente que temos que dar as gracias todos os domingos por vernos. Porque eu teño que darlle as gracias a todos que en todas as verbenas me recordan que ven xuntos alá en Francia, en Nueva York, en Suiza. E vostede a chamar ao seu fillo. Deixeme a min, porque isto non hai maneira. Vamos con outra chamada, señores, non se preocupen. Non traballar con xente xa día, isto é o que pasa. Pero bueno, vamos con outra chamada, a ver se temos sorte, dámolo o xamón. Para que son os puntos? Para o xamón de xuntos. A ver si esta vez vai. Sí. Sabe Sí, que dígame. Hola, moi boa tarde. Sí, quen é? Sabría contestarme para que son os puntos? Quen é? Chamámoslle de a Televisión de Galicia, do programa Xuntos. Se vostede me contesta ben para que son os puntos, leva un xamón maravilloso. Maruja, pon aí a tele que están chamando da televisión. Ai, non vale. Teme que contestar xa no momento para que son os puntos. Esos son po xamón de xuntos. ¡Anda! ¡Se ganó! Caballero, ¿cómo se llama? Juan. Hola. Hola. ¿Cómo se llama? Chámame Juan. Juan, ¿a dónde chamamos? A Carral. A Carral. Pois mira que xamón leva maravilloso. Sí. Moitísimas gracias por vernos. Pero quen eres? Son Pili. Hostia. Oh. A Pili. Mire, que contenta estou de que este xamón maravilloso vaya para Carral esta tarde. Foi un placer, Joselito. Deixa aí un xamón que pero o amigo que nos chamou ao programa. Juan. Que o disfrute con moitísima saúde. Gracias. Gracias por vernos. Vamos a ver, pero vostedes estamos nun programa de televisión. Sí. Temos que quedar ben. Pórtense ben, por favor. Perdón. E nós que comemos? Ti vas comer carolos. Vamos, Venga, sí, carolos. que carai A serán os sentarse. carolos. Vamos para ali. Xa te explicaré. Para nosa Pili. Queremos o xamón. Non pensaba eu que con este arranque de concurso acabaríamos dando xamón De ao verdad, xe mira Pili. que chamar ao fillo, eu, de verdad. Mira que son tramposos. Eu fajolle favores a eles, mira como me pagan. Veremos que Son van facer tremendos, pero que final. alegría porque a semana pasada non conseguimos dar ese xamón de xuntos, ou se foi aí para ese amigo de Carral. Moita coordinación. Pero a ver si vos animades ti, máis Pili, Pois, Ahora Pili, vamos, sí. vamos para aí ahora mismo. Pero, Aitana, pregúntalles aí... Veña, Ay, outra ay, vez. ay, ay, ay. Rocío, Madre si mía. xa é complicado ir un dentro do saco, imagínate 4. É que Crear normas para educar. Estás de acordo en que a xente se levanta ás 7 da mañá para ir facer unha parcela á praia? Non, tampouco. Non, porque, vamos a ver, normalmente a praia a xente chega ás 11 e tal, a que chega a 1 do mediodía e non atopa sitio, pois que vaya ao fondo da praia, vaya a buscar sí, vale, eso un é, sitio. eso é outra Pero cousa. para eso Claro, mellor que claro. non fagan aí unha Exactamente. parcela que hai veces que chegas á playa e ves ali que teñen o despliegue de medios todo. Veña cortaventos, veña toalla, No, sombrilla. claro. E non hai nadie. É que isto é verdad que eu teño a sensación de que pasou toda a vida, o que pasa que agora, como cada vez, Gabri, está chegando máis turismo,
máis xente nas praias, notase máis. Sí. Non, dame a miña sensación. Sí, eu entendo que agora co tema do turismo teñen que tomar ordenanzas un pouco máis restrictivas, pero me digo eu que por deixar as cousiñas aí de dar un paseo non pasa nada, non? Toda a vida se fixo de deixar aí a toalla. Pero xa as deixas ás 7 da A mañá. maioría levantas ás 7 da mañá para ir facer sitio á playa e coller sitio. Pero Eso non está ben feito. Pasa mismo nos hoteles. Tiño cadrado dous. Pasa mismo nos hoteles. Outra é que, por exemplo, o Concello de Vigo pon literalmente na súa ordenanza municipal que está prohibida a evacuación fisiolóxica no mar ou na praia. Sí, que che van che mirar se vas a facer piso ou non. Pero vamos a ver, xa en contacto co ajo, ainda que non te jana pa por fastis. Ou da xente que lava a louza tamén o recolle a ordenanza, porque hai xente que o fai, que está No, moi eso de forte. lavar a louza no, por favor, porque me parece xa algo... Eu poría un cartaz, Pero bueno. un cartaz cada 20 metros que puña prohibido mexar coa marea baixa. Por exemplo, claro, se o faz coa marea alta, pois non sei. Non te hace menos. Eu Pero coa pregunto marea vos, baixa. que é o máis raro que vistes facer nunha praia ou o máis incívico que vos atopáchedes? Bueno, que se poida contar hasta ahora. Puri, que vas 5 contar, e 20. A ver, conta, Puri, conta. Ai, ten unha vida, unha muller, é unha historia. A ver, Puri, Pois, mira, eu unha vez iba cunha amiga paseando pola playa, ele así moi especial, en a punta da playa encontramos a unha parella, ao final, e vele, empezou a decir, sinvergüenzas, non hai vergonza, porque mira o que se poñen a facer na playa cos meniños para aquí, tanta... E van eles deron esa volta e puxeronse de pleno diante nos. Pero como que estaban tendo sexo na praia. Pero ir a ela, que era que sinvergüenza... Pero a que hora era? Pois debía de ser despois de comernos na playa, imagínate, pois ás 4 da tarde ou ás 5 da tarde. Bueno, normal. Unha banda está desvendo aí a Carmen que está preparando todo preciso para prepararnos uns callos. A que apetecen, Pili, uns calliños? Sí. Claro que sí. Estás ao baile todo. Ainda que estemos en agosto, digo vos unha cousa que ven o pasan Joselito e Renato Bueno, pasa no non grande, público. pasa non grande. Con que Aproveitan a coyuntura, madre mía. Vamos, con que a xente na casa o pase a mitade ben, que les aquí e nós no plató, xa nos damos por satisfeitos. Bueno, por certo, que falaba esta canción de Camela, de soñar, tal, claro, veamos esa cama ao principio do programa, que por certo, Pili, que tal che sentou esa minisiesta, recuperaches un Que pouquiño? me dixesta, Rocío, que entraste facendo un ruido que eso despertaba aos cristianos. Bueno, Pili, non me que- deixaste relajarme nada. É que, Pili, tiñamos que comezar o programa, No, xa, pero a ver, falando un pouco da sexta, vos sodes de Botala, Manolo... Presente. Eu non. Sí, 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 sí. A mí sí. séntame fatal a sexta. Ai, a mí non. Eu non son Eu capaz. sen sexta non vivo. Hai que botar unha sexta. Totalmente. Pero además hai que manter o patrimonio nacional. Home, a ver, as cousas como son, segundo os estudos, botar unha sexta despois de comer é beneficioso, máis agora en verán, coas temperaturas, é dicir, está de lo facendo ben, eu tampouco son de sexta, pero creo que, bueno, pues que igual deberíamos cambiar de opinión, Pili. Pois eu como a voto teño que facer cambiar de opinión, digo. A mí Que verdade é que ben me senta. A min gustaríame, pero que a min séntame fatal. O feito a veces de que te sentas un momento no sofá e moneas un pouco, a min séntame fatal, pero que me levanto fatal. Pois, Puri, temos que cambiar o Por que chip. moneas? Hai que dormir. Claro, claro. Temos que cambiar o chip. Que entre 20 e 30 minutos, como moito. Héctor, cando dixeches isto, comezaron aquí a resoplar o meu carón Pili Pampín e Manolo Botana. Creo que non están de acordo ca duración, non? Queridos, Totalmente. Ai, eu digo a verdad, Héctor, eu ainda que durma unha hora sei perfectamente que día cando me levanto. No, de verdade, o que pasa é que os que trasnoitamos, sabes? Acostámonos ás tantas, pois aproveitamos un pouquiño máis de Claro. siesta que outros, claro. Sí que é certo que se nos imos a acostar máis tarde, pois podemos prolongar un pouquiño, pero o importante sobre todo é que esa siesta non nos quite horas da noite. Claro. Porque claro, se logo metémonos na cama e non temos sono porque non pasámonos coa siesta, estamos quitando horas do sono principal. esa vos dicía que hoxe nos acompaña no plató a nosa amiga Marián. Que che parece, Pili? Seguimos aí con ela. Sempre un Para placer. que Marián nos conte, pois non sei que podemos facer unha destas noites, Pili, como chamar, Marián, moi boa tarde. Hola, boa Que tarde, guapísima, boa tarde. Pois como podemos, tarde. non sei, chamar a sorte unha noite destas? Pues mira, en estas noites... Pedirlle, pois non sei, polo amor, por exemplo, verdade, Que Pili? amor, Rocío, por Dios, o amor xa o temos de todo o mundo. Que
A ver si hai traballo e diñeiro, A ver, María. entonces vamos a empezar por un ritual de dinero. Ai, Marián, Sí, un momentiño, rapazas, porque creo que está Renato aí outra vez, Pero caman que lle pasa levantada. Que lle ahora? pasa a este É rapaz? que eu tenho unha anécdota disto falando da Noite das Estrelas. Eu quando era pequenininho, tinha 12 anos, eu estava namorado de unha rapaza de 30, que era a minha tia Dorete. E eu sentia coxos por aqui abaixo, que se me moviam, as mariposas, eu estava enamorado. E um dia, numa noite estrelada, eu fui assim de cabeça, e ela voltou-se para o outro lado e fez uma cobra, que eu, em vingança, casei-me com a sua prima. Ah, é froito diso, Joselito, Eu non? disse, nasceu meu filho. Agora imos entendendo moitas cousas, verdade? Moito obrigado. Bueno, algo máis? Podemos continuar? Ben, perfecto. Bueno, Marián, disculpa aquí os nosos amigos Así do lle quedou a público. cabeza. Bueno, que nos dicías? A ver, que podemos facer nesta vamos- noite de Perseidas para chamar a Mira. que era Pili, os cartos e o traballo? É o traballo, Os moi cartos e os importante. traballos. Mira, o primeiro que temos que facer é encender 3 velas. Ajá, moi ben, vale. 3 velas. Unha amarilla, amarela. Pero ten que ser destas cores ou vale algunha que teñamos na casa? Ten que ser destes cores. Ah, importante, pois. Moi ben. Outra verde. E vermella. Marrón. Ah, marrón. Vale, marrón, Marrón. verde, amarela. Acendemos 3 veliñas. 3 veliñas e non nos vamos a quemar. Vale. Entón, en un cuenco, sí, despois de encender as 3 velas, botamos arroz. Vale. E lentellas. Ah, e lentellas. E o mezclamos todo. Estamos escoitando a Marián, compañeros, si está din polo público que non se escoita ben. Sí, non? Sí, escoitas. Ah, vale. Vale. Mezclamos ben. Es que estás esa xente toda pendente, Marián. Mezclamos bien as lentellas con o arroz. Sí. E colocamos 3 monedas douradas. De cualquier cantidad, pero ten que ser douradas. Vale. Nada de... E le pedimos ao universo abundancia de dinero e traballo. Ah, perfecto. Vou por esta aquí para que se vexa ben. Genial. Así que colocamos as velas, non piliña, cunca, con lentellas, arroz, introducimos 3 monedas, douradas e pedimos ao universo que nos... Isto ten que facerse en lúa crecente ou lúa chea. Bueno, vale, pues estamos en la lúa de Esturión. Claro, estamos no momento ideal. E unha cousiña, isto, Marián, vale para o traballo e para os cartos? Para o traballo e para os cartos, por eso temos o diñeiro e estas dos son para traballo. Ah, que ben. Perfecto, moi ben, pois a tomades nota todos Temos na casa. o diñeiro para que veñan os cartiños e el arroz que é abundancia e as lentellas tamén. Ah, moi ben, moi ben. Unha dúbida que eu teño, Marián, se por exemplo queremos pedir que pasa outra vez, que pasa, Joselito? Eu non teño unha anécdota, pero eu estou namorado dunha persona que é cantante, é rubia, e non podo decir quen é porque é un segredo, vale? Pero Es que non o podes contar. Pero quería saber se existe algún ritual para que ela namore de min, porque non me quere nada. Pois sí, temos que despois podemos facer uno de amor. Ai, veña, pois imos a facer. Ven pa cá, Joselito, para a ver. aquí, Joselito. Así tomas nota. A O sea, ver. vamos facer agora un ritual para traer o amor. Por amor. O sea, se queremos que alguén que nos gusta nos faga caso, E que sobre entendo todo que é o estas que di noites Joselito. que temos la lluvia de estrellas. Claro, o sea, a última. Temos hasta o día 24, ¿eh? Ah, bueno, verdad que temos hasta o 24. Pois teño uns Hasta o días. día 24, que son unos días. En cualquier noite queremos pedir o amor. Sí. Entón escribimos o nombre. Espera un poquinho, Joselito, con paciencia. Vale. Sí. Está impaciente por conquistar a súa Tens amada. que escribir o nombre da tua amada. En mayúscula, minúscula, da igual. Tanto dá. Bueno. Pero o que podes, non podes contar quen é. No. Vale. No. Escribo aquí. Vale. Sí, escribe aí. Escribimos nunha vela o nome da persoa que nos gusta. Vale. A vela da igual a cor neste caso. No, con rosa. Rosa, Vale. ten que ser. E pa hoxe, Rosa. Joselito. Vale. Xa está. Xa está. Sí, Vale.
Ahora colles, pero sin quemarte, Joselito. Sí. Entón, encendemos a vela. Está nervioso, Que estás moi nervioso. É que a min é o amor, o amor, Ai, te estás enamorando. Un pouquiño. Ponte quieto, Cabela, que si non podes encender. Perdón. A ver, si non estás... Pon a dereita. Está cerca de ti, home. Pon a vela dereita, Joselito. Está dereita. Joselito, que non te vayas quemar. No. Moi ben. Xa temos esa vela con nome da persoa al que nos mismo gusta tiempo- encendida. ¿Vale? En otra vela, Sí. en una mesa ponemos esencia de rosas. Esencia de rosas. Renato vai anotando que tes que comprar para o conxuro. Para conxuro pon, porque si non é miel. Mel, sí. Mel. Moi ben. Estades todos na casiña tomando aí nota de como atraer o amor nestas noites de E superluna, encendemos a outra vela. A outra veliña. Que tes que deixar... Bueno, Non pasa nada. Polo amor se espera. Ay, Claro eres que que sí. puedes É que eres esperar, un, José. eres El un que espera filósofo, desespera. Joselito. É que eu agora estou nunha atmósfera, Estou aquí. Notas un aura por Tú, aquí. Que notas? Notas algo que tes aí, la tes moi cerca. Noto algo aquí polas pernas que sube, baixa, sube. Bueno, pero tes que mirar as estrelas. As estrelas, sí. A ver si Xa ves está alguna bastante que te estrellada, pase por aí, Xa mirei unha. Ah, sí. Mirei unha. Pois pido desexo, pero non o que che quería preguntar antes, Marían, se pasa rápido a estrela e non pedimos o desexo, a mí pasoume algunha vez. Pero non se podes pedir en ese segundiño. Pódese pedir despois. Sin ningún problema. Pero non podes contar. Vale, perfecto. Porque senón non No se cumple. cumple. No Non se se cumple. E despois deso le pides ao universo que, por favor, Vale. te acerque a persoa amada. Por favor, acércame a persoa amada. E sopro. Non, a deixas toda a noite. Ah, toda a noite, vale, así, vale. toda a noite con... Vale, xa entendín. Bueno, Vale. pois eu penso que quedou clariño, non, Pili? O sea, acendemos unha vela, a que donde anotamos o nome da persoa que nos gusta sen contar yo a ninguén. Hai que botarlle mel. Hai que botarlle mel a outra que E acendemos. ten que ser rosa, verdad, La vela Marian? rosa. Vela rosa. Todas estas cousas son cousas que temos na casa. Porque a mí os conxuros me gusta facerlos e os rituais con cousas... Huela rosa. Vale, pois e logo pedimos ao universo. Ao universo que nos traiga o amor, o diñeiro, o traballo, O amor, todo o amor. xunto. Ti queres o amor, Eu quero amor. Joselito. Sí. Ti non podes vivir sin o amor. Non pode vivir sin Normal. É normal. Bueno, pois eu penso que a todos nos quedou clariño. Joselito, ti entendiches ben o que hai que facer para conquistar toda a esa noite. muller loira que che ten roubado o corazón e que non podemos dicir quen é. Pero que non te vayas a quemar, Joselito. No. Bueno, Moitas pois grazas. María, moitísimas grazas Moitísimas por gracias a iluminarnos todos como vos. sempre coa túa sabiduría sobre o firmamento. É segredo. Segredo. Non lle contes a ninguén, Joselito. Hai que desbotalo completamente. Os homes podemos non querer ter sexo ás veces. Ajá. Pode pasar. Bueno, É moitos... que co calor hai máis, Claro. Non doi tanto a cabeza. Xa dicía Padín que o verán época de tempestades. E pregunto vos, que xeración credes que sabe máis deste tipo de temas? Aquí os novos ou os máis veteranos que estamos aquí na mesa? Os dos 50. No, eu creo que no, eu creo que sí. Vamos tender moitos paixaros na cabeza. Bueno, quizáis nos, os maiores, fixémolo máis veces, pero non mellor. Vale, mellor. propóñovos un xogo, vale? Un xogo para ver que xeración está aquí máis documentada sobre estos temas. Pero para este xogo preciso 2 voluntarios ou voluntarias. Claro que fan eses dous seis. Bueno, agora apañamos o de Renato Joselito. Padín, besote levantando a man. Ti voluntaria por esta banda. Quen xoga con Padín desta xeración? Veña, eu. Veña, nosa Pili. Agora vemos que facemos con Renato. Pero que vamos falar de sexo? Non, imos coa nosa primeira edición de Atrapámolo xuntos se podemos, sex edición. Bueno,
preparados xa para xogar a nosa primeira edición do Atrapamos los Asuntos se Podemos Sex Edition. Ben, Renato, Joselito, que facedes aí exactamente agora neste xogo? Que traes aí, Joselito? A Biblia. É un manual de artes amatorias. Polo que xorda, sabes? Ala, xa botaron os boi dente do carro, o revés, non sei como era. Bueno, veña, non molestedes moito, que aquí as participantes son Rocío, Padín e Pili. Imos a medir que xeración controla máis sobre temas amatorios de sexo ou o que xurda. Estades preparadas? Eu non perdería este momento, señores, que nos están mirando. Preparadas por esa banda, Rocío, por aquí, con preparada, Renato, preparada. Renato de asesor. Digo ser meu asesor. Este pantero meu. Está perfecto. Veña, imos a concentración, xogade na casa tamén. Imos coa primeira pregunta deste xogo. A ver, concentración. De media a semana, con que frecuencia manteñen relacións sexuais os galegos? A. 2,2 veces. 2,8. C. 3,6. D. 3,1. Con que frecuencia manteñen relacións sexuais os galegos? Padín. 2,8, B. 2,8. Di Rocío. Pili. 2,2. 2,2. ¿Estades seguros? Sí, sí, Padín. sí. 100%. Vamos. Esta está feita. Pois a resposta correcta é a de Pili. 2,8. Santo arriba para nosa Piliña. Bueno, xa empezamos. Bueno, xa empezamos cas alturas. pero digamos unha cousa, cumple o vaticinio de Botana, de que aquí os veteranos, en fin... Rocío, por Dios, que aquí fai moito frío no inverno, chica. A ver, por eso dixen eu. Casi 3. Continuamos, concentración. Imos coa segunda pregunta deste xogo. Ollo aquí. Usar calcetins durante o sexo pode aumentar as posibilidades de ter un orgasmo. Sí ou non? Eu creo que sí. Eu non, pa cara os calcetins. Documentándome en fontes... que sí. Pero como vas facer o amor con calcetins? Que ridículo. Bueno... Por aí, Padín, Pili di que non. A resposta correcta é... ¡Que sí! ¡Salto arriba, Padín! Según un estudo da Universidade de Groningen, as parellas cos pés tibios teñen un 30% máis de posibilidades de chegar ao orgasmo. Ves, fai falta un pouco de calor. É que che pode dar un subidón, un velón tío, un calcetins, que moito. Pero que non tens por que mirarlle pos pés. Desnudo un calcetins, que bonito, Podes que coller bonito. color coa manta tamén. Bueno, en fin, empate de momento. Imos coa terceira pregunta. A ver, na serga sexual, cando falamos de sexo, e dicimos que calor vai aquí, referímonos a unha bebida con especies afrodisíacas, un xoguete sexual, un xogo de mesa con fins eróticos ou é unha postura sexual? Eu non entendo a pregunta. Eu creo que é o xoguete, Eu non entendi O a xoguete, pregunta. Que calor vai aquí? O xoguete sexual. Ai, sí, pode ser. Pode ser, ten razón, meu neno. Sí, Joselito, ten razón. Xoguete. Pono no manual, Joselito. Sí, pero quítame o meu pai. Mas é un xogo de mesa con fins eróticos que é? Bueno, veña, vamos a decir esa. Ok, un xogo, bueno, eso. Do parchís, unha peça do parchís. Rocío, decides un xogo? Sí, a C. Dixo aquí o meu asesor, A C. Facedle caso, Pili, mira Un xoguete sexual. Xoguete sexual. Cal é a C? Seguro, un xoguete, un xogo. A ver, tamén vos digo, isto de que digan a serga sexual, a min dame que pensar que vai ser da D, Eu non é por levarche contraria. Unha postura, digo tamén. Eu non é por levarche Sí, contraria. pon aquí, mira. Bueno, mira, xa está, xa Pon dixes. aquí, pon nesta Veña, página. definitivamente, Rocío, Que? cal? Que facemos? A D, veña, a D. Digo aí no libro. Unha postura, Pili. Un xoguete Sí, sexual. sí. Xoguete. Moi ben, pois a resposta, cando falamos de que calor vai aquí, referímonos a unha postura sexual. Correcto. Parece ser que calor vai aquí é unha postura sexual entre dúas mulleres.
He dado ahora que... Por eso non sabíamos nós. Non explicamos detalles. Bueno, a de cousiñas que estamos aprendendo, non sei na casa como ides co test. Non estamos aprendendo, Pili. De momento, Rosy, ides gañando vos, non? Sí, dous chances. Aí Eso que me arriba. vexo moi arriba, non sabes? Veña, Pili, que todavía podemos aí remontar. Veña, Sí, sí. Joselito, pon as pilas con Pili, que estades aí. Veña, va. Estou nervioso con Pili aquí, pero bueno. Cal é a mellor hora para manter relacións sexuais? As 10 da mañá, as 7:30 da mañá, as 8 da tarde ou as 11:30 da noite? Nós 7:30. No, Às 7:30. Espera, que Sí. si está repetida por algo, vai ser as 8 da tarde. No. Está calado, que vai ser as 8 da tarde. 8 da tarde, fijo, que estaba repetida. É as 8 da tarde, 100%. As 8 da tarde? No. Eu digo ás 7:30 da mañá, pero como me levantes chusiño ás 7:30 da mañá, bueno... Eu que din que ás 7:30 é a mellor hora, non sei pa qué, pero bueno. 7:30 da mañá Sí, di eu digo Pili, 7:30. 8. tardeando Despois da din os siesta. novos. Moi ben. Pois a resposta correcta sobre a mellor hora para manter relacións sexuais é as 7:30 da mañá. Chanzo arriba, Piliña. Cuidado, Imos aí. Temos agora mesmo unha situación de empate. Así que pídovos máxima concentración porque imos coa derradeira pregunta, Fello. a pregunta que desempata, vale? Así que asesores, concentración, Sí. todo en xogo, Imos a ver, en que consiste a amomasia? A qué? Como? Amomasia. Amomasia. Unha proba médica, excitación ou manter relacións nun coche aparcado, Esa. preferencia por ter relacións Yes. cunha persoa moito maior. Esa. A última. A última, no, a última para nós, xa pedimos nos antes. Amomasia, Ter que é, Rocío? relacións cunha persoa moito maior. Ten Perfecto. pinta, no? A momasia de mamá, no? Ajá. La mamá. O sea, Algo bueno, a ver, quero dicir algo que a mamá é freudiano. maior, no? Entón, a Sí, ver. a ti veu algo de Freud, sí, eu algo así. gosto de Moi ben. mamar los Vale. peitos da Vale, casiña. Pili. Bótame fora. A ver, que excitación che vai a dar manter relación nun mini? Pois ningún. Vale. Unha proba médica, a momasia pode de peitos, eu que sei. Non, Bueno, a ver, peitos. nun mini. Bueno, por ter relacións cunha persoa moito maior, eu que sei. Ter relacións coa persoa moito maior, Rocío di, que dices, Tamén perdoa? esa Tamén, moi ben. A resposta correcta sobre que a amomasia é manter relacións nun coche aparcado. Y cuanto más acelero, más calentito me pongo. Ben, esto significa, rapaces, que temos aquí pois un empate entre xeracións. Bueno, esto significa tamén que está desaparo no que a coñecementos de sexo se refire. Unha non sabe, a outra Se tampouco. alguén na casa ten curiosidade sobre a amomasia, pois sí, parece ser que é a excitación sobre manter relacións nun vehículo estacionado que non en movimento, que Pois eso é sería delito maravilloso xa. ter relación nos A mí eso quero me sonar, dunha noticia que salir aí de que había xente ali circulando pola A6 facendo... Sí, algo que non se debe facer. Bueno, rapaces, pois veña, todos á mesa, rematamos o xogo, podedes volver ao vosso sitio. Digamos unha cousa, non sei para que se apuntaron Renato e Joselito, porque total, tampouco vos deron ninguna clave especial. Bueno, tiñan ali o manual, Ai, deixame apuntar aquí a momasia. A momasia, a min eso deixoume Non seremos todo. artistas, O que non atopen os guionistas Porque, deste programa. Bueno, que digo eu, que aí en Sada, en calquera concello de Galicia, que andaría todo o mundo, verdade, rapaces, por ter a gran Pili Pampín de cabeza de cartel nas súas festas. Piliña, que estás que non paras este verán, No, verdad que compañeira. no, que levo un botute, sí, pero estou moi contenta, moi agradecida, por suposto. Malo é se non houber a traballo. Bueno, mandamos un equipo de xuntos esta semana contigo. Pobriños, todo sinto, veo Rocío e má Raúl, sinto polos dous. Bueno, para ver, porque a ver, todos temos moita curiosidade, seguro que na casa tamén, como é un día teu previo a cantarlle aí a miles de persoas nunha festa. Xente dirá como se levanta Pili, que ritual ten
para, eu que sei, preitearse, far a meditación, deporte. Bueno, fajo un pouco de todo. Está de seguro desexando ver como é un día da nosa Pili, non? Que sí. Sí? Un artista como ela ten que ter un buen ritual. Pois todos na casa atentos, como é un día na vida da nosa Pili Pampín cando está en medio dunha xira? Mirade. Só o despertador e comeza un novo día. E mentras tomo un cafeciño aproveito para informarme, claro está. E poñémonos en acción. A veces necesito encontrar o meu yo, a miña Pili Pampín interior. Pili, que te pilla o toro! Xa me tardísimo, van vir as nenas para comer e eu ainda estou sin facer nada. Ai, Dios mío, isto de levantarse tan temprano. Pero logo de comer sempre se acumula o traballo. Teñemos que deixar porque teño que dormir unha siesta, pero non de 10 minutos, O que me preste, unha hora ou así antes de marchar. E chega o dilema. E aquí o dilema. Que vestido leva hoxe Pili Pampín? Eu que sei. I could have my Gucci on. I go wear my Louis Vuitton. Non me lo penso decir, vai ser unha sorpresa para despois. Comeza a preparación. Un pouco de xinaxe antes de cantar non me ven mal, o sea que vou me poñer a ello, chique. Chegan os músicos e toca a proba de son. Cuidadito con el ascensor que... Todo listo e o público preparado para gozar dunha noite coa gran diva da canción, Pili Pampín. Días, moi boas noites a todos. Moi boa noite. Vámonos. Cantamos arriba. O galo cando. Que? Vámonos. Día. O galo cando canta el día. A nosa raíña meteuse a todo o público no peto porque Pili é moita Pili. O galo cando canta el día. El día. El día. O San Cristán de Coimbra facía de mil diabluras. O San Cristán de Coimbra facía de mil diabluras. Mollaba o pan en
Raíña nosa Pili Pampín, que grande, póndonos en pé a todos. Bueno, compañeira, que te pareceu aí esa reportaxe sobre o teu día? Bueno, foi bastante light, de verdad, porque... O da meditación a mí encantoume, dache tempo a cociñar, que Pili multitask. Ai, sí, teño que cociñar, Rocío, non me queda máis remedio, pero... Bueno, parezco un morón cabreado, pórtome ben co equipo, pero de verdad, desde que me levanto... Non para. A cabeza xa me empeza a dar voltas. Bueno, ese momento de Pili facendo exercicio cas cuñas... Ai, porque tiña eso diante do palco... As artistas son así. As artistas son así. E me veo aí darlle un pouco, sí. Bueno, claro, que os artistas tedes que quentar un pouquiño antes de sair a escena, non? En xeral, porque logo son 2 horas aí de peda, ten que agotar un montón. Bueno, o meu pase de hora cuarto, pero bueno, ahora a veces chega a hora e media, pero chegalle, sí. Hai que estar aí. Pero un continuo, ademais, porque eu vine de Pili un continuo, non parado, non parado. Sí, bueno, porque claro, son eu sola, unha orquesta, un grupo, tal, ten varios cantantes. Eu teño que estar aí esa hora e cuarto, aí dando todo. Que, claro, despois dun concerto, entendo, Pili, que entrarían uns calliños, como nos estás a preparar aí, Carmen. Sí, entrarían, o que faga falta. Ven conmigo, Piliña, un aplauso para nosa Carmen. Que tal, Carmen? Benvida. Gracias. Ai, que placer ter aquí a Carmen. Como estás? Aquí que toda unha institución a colaborar un pouco. Como cheira isto, xa, Pili? Madre mía. Que aquí, Carmen, tires toda unha institución nesto de preparar aquí callos. Así que os que están na casa véndonos, contanos un poquinho cal é o segredo para preparar uns callos que nos quedamos aí con toda a xente. Contanos. Pois mira, o principal dos callos é que a materia prima sea boa. Claro. E despois, moita limpieza e moita curiosidade con eles. Ah, claro. Aquí que trouxeches, Carmen? Pois trouxen os ingredientes. Mira, a carne, que nos facémolos na miña terra con pata de ternera. Vai empezando, Carmen, por favor. Vou empezando porque a sartén xa vai querendo tomando notiña na casa, claro. Ahora vou preparalo a moada, non sabes? Sí. Si xa ven quentando, sí. E logo, porque isto é o esencial. Picar aí o alliño. Claro, picar o allo, picar a cebola e todas estas cousas. Ademais, é un plato, Carmen, o que hai que dedicarlle tempo, non? Porque para facer un bos callos, canto tempo ten que estar aí facéndose? Ai, pois levanche unhas 3 horas. Ai, mira, perfectamente. 3 horas, porque hai que cocer as carnes primeiro, despois hai que poñer, cando as carnes están cocidas, primeiro, o sea, despois hai que montalos, que non é botar todo xunto, que hai moita xente que fai todo xunto. Xa. Pero bueno, todo xunto. Os garbanzos cócelos aparte? Cando está o caldo feito. Ajá. Saco as carnes, deshueso as si quero, ou si van así moi picadas, e logo despois collo, mezclo todo. Teño sofrito preparado, e cando se monta todo xunto. Perfecto. Férvese ben fervidiño, porque iso tamén hai que ter moito cuidado, porque xa sabemos que son moi fáciles de romper. De romper, sí, hai que, bueno, E date conta que estamos no mes de agosto, estamos no mes de... Exactamente. Entonces, se te dijo, e así vai... Carmen, aquí que carnes trouxeches? Que carnes lle botamos? Botámoslle pata de cerdo. Sí. Pata de vaca. E panza de vaca. Panceta. Chourizo. E o garbanzo. Moi ben. E ben. despois as especies. Anotamos aí. E aquí estamos facendo, entendo, o sofrito. E aquí estamos facendo o amuado, o sea, o sofrito. E o sofrito leva pemento dulce, pemento picante, cominos e un pouquiño de fariña para espesar un pouquiño a salsa. Perfecto. E unha folliña de laurel. Botas un pouco de aceite aí? Sí, hai que botarlo, sí. Claro, eso da fariña está ben porque a veces quedan como un pouco aguados os callos. Claro, pero hai que espesalos un pouquiño. Claro. Porque si non se espesa... Bueno, si non vas mirando ti e vas botando un pelito. Claro, xa vas controlando ti. Entonces, xa te dixo, e así é o chollo. No, isto xa... No, para poñerlle aí para que vexa a cámara que xemos aquí a cebola e a allo aquí. Exactamente, está pochando porque isto ten que ir moi lento. Moi lento. Isto hai que pochalo moi lentiño. Entonces, pois... E cando este ben pochado, que facemos, Carmen? Pois aquí agregámoslle as especies,
Os cominos, sí, a pimentón o pimentón dulce, pimentón picante, unha pouquiña fariña, dependendo da cantidad que sea. O gusto. E despois tritúrase, eu trituro. Perfecto. E coa mesma xa incorporamos a Claro, a entendo, mezcla. Carmen, que isto que nos estás facendo aquí do sofrito con esas Sí, especies sí, sí. que nos dixeches é o que lle dá o toque particular á receita, Claro, ¿no? Que cada un ten o claro, seu. porque senón sería un lle caldo. botará comino, outro non, Claro. outro non. Sería un caldo, Bueno, sería un os potache. callos sin comino, A ver, Rocío, non son callos. Hai que arrastar de moitas maneiras, Xa, pero bueno. claro, cada un ten a súa receta. Eu Bueno. teño a receta de miña nai. Claro. Pois é aquí a Maseda Tele, Carme, como Claro, sempre temos as lógico, cousiñas hai que xa, telas. trouxeches Ahora unha xa mostra, están. mira, Pili, mira que pinta Ai, tens. espera. Isto, Eso, hai que vamos, probalo. isto, mira, compañeiros, é que non quero... Aquí. Ahora hai que botarlo Ay. nas cazueliñas para Sí, que non te preocupes, Carmen, que non boto eu. Ala, ti, joderna, ti que estás na casa. espera, que hai que probarlos, Carmen, por Dios. Espectacular, eu Estarán voume botar quentes, non? tamén un pouquiño. Eu creo que sí. Isto, vamos, están dicindo xa por aquí os compañeros que repartamos, claro que sí. Ademais, agora, é que pena, é que sempre nos temos que ir, Carmen, No sempre, mellor momento. sempre temos que irnos a Puli no mellor momento. Espera un No pouco, peor muller, espera un momento. pouco para ir a publicidade. Esperar que si non Pili, que. nos aquí seguimos Esto está de comer. muerte. Espera, Buena, vou probar Carmen, antes de están nada. buísimos. Moitas gracias. Estas horas máis xente non vexas. Están feitos con moi boa materia prima e con todo o amor do mundo. Moi rico, Isto está espectacular. É que é verdade que os callos entran todo o ano, verdade? Todo o ano, sí. Agosto, O que hai que ter setembro. moita precaución. O que E se tempiño dice. para facelos É con cariño. Facelos ben e ter moito cuidado de que non che fermenten, porque eso é moi fácil. Claro. Entendes? Bueno, pois se che parece, Carmen, nos quedamos aquí comendo os teus cañiños Me que parece están perfecto. de luxo. 6:28 minutos da tarde, vámonos nada, 5 minutillos a publicidade. Pero que mirade o que nos agarda. Pili, quen serán estas persoas, esta xente que atisbamos aí, que veñen hoxe o noso talent de persoas extraordinarias? De habilidades asombrosas. Ai, pois non sei, pero todos xa ando velos. Senuínos, que prométolles que non temos nin idea, nos aquí o xurado e eu, quen pode estar detrás desas sombras. Quiero ser artista, juntos a protagonista. Con pelefarrados, con tales centavos, de estrela solista que fai suspirar. Juntos, quiero ser famosa. Juntos, será máis hermosa. Firman talonarios sobre este escenario, pisan a diario alfombras de rosa. Por favor, compréndeme, quiero ser artista. Maravillosas, Pili, Isabela, Belén, o nosos xurados 6:36 minutos da tarde. Neste concurso de talentos moi especial, porque hoxe imos a, bueno, pois a descubrir entre todos quen de tantos concursantes que pasaron por aquí, por este o noso concurso, é o que ten unhas habilidades máis asombrosas, máis extraordinarias. Hoxe, Pili, temos pois o que villemos a chamar o talent dos concursantes extraordinarios. Benvidas, Isabela, Belén, aquí o noso talent. Como estades? Esperando que salgan para ver estos grandes talentos. Estamos todos, a verdade, moi intrigados porque, verdade, Pili, non temos ni idea de quen son os concursantes. Eu non encargouse dirección de chamar a estes extraordinarios. Imos ter esta tarde aquí. Estámolos desexando ver, por suposto. Todos desexando ver quen son esos concursantes misteriosos que nos van a agasallar coa súa arte, coa súa originalidade nesta tarde. Así que, sen máis dilación, compañeiros, que nervios, baixamos luces do plató e imos a descubrir todos xuntos en directo quen é o noso primeiro concursante da tarde. Adiante! Try
hoxe o noso concurso. Benvida, Danucia Summer, como estás? Ben, e tú? Ai, moi ben, moi contenta, moi sorprendida de terte hoxe aquí, pero non me extraña, Danucia Summer, que non deixaches indiferente nunca o xurado aquí nas túas visitas. A ver, hoxe, que lles pareceu a elas a túa actuación, pero o primeiro que che teño que preguntar é se queres coller unha caixiña ou non para despois pro momento do veredicto. Que xa sabes que isto nos pode dar unha boa nova ou non. Pode dar un saludo. Como? Pode mandar un saludo. Sí, pero primeiro dime que facemos coa caixiña. Sí, eu quero unha. Colles unha veña, pois collemos caixa e logo xa saudamos, xa facemos todo. A ver, cal colle Danucia. Os concursantes que se pensan sempre a caixiña, moi ben, xa temos a caixa. Que prefires, coitamos primeiro o xurado, logo saudamos, Danucia? Veña. Pili, que che pareceu? Danucha, eu espero que a primeira vez que pasaches por xuntos che dera moita sorte porque te querías abrir camiño no transformismo. Sí, verdad. Querías abrirte paso en festas, en discotecas. Tamén creo recordar que facías tamén un espectáculo para os nenos. Exacto. Sí, non sei como che iría desde aquela, desde o teu paso por xuntos, pero sigo pensando que sigues progresando adecuadamente, sigues loitando por facerte un oco aquí na nosa terra, e de verdad que eu penso que o tes moi merecido, moi currado. Muchas gracias. De nada, a ti. Gustou vos, rapazas, Danucia? Moitísimo. Moito. Moitísimo. A verdade é que estábamos todos alucinando contigo, un placer sempre terte en xuntos. Gracias. A quen querías saudar? A toda a gente de Portugal que nos está vendo agora nesse momento. Ai, pois un bico moi grande, claro que sí, para o noso público que nos ve moita xente, claro que sí, dende Portugal. Un aplauso moi forte para Danucia, por favor. A verdade, Sabela, que nos agarda unha tarde de sorpresiñas hoxe, Espero que sí, claro. Empezamos forte Belén con Danucia, Home, tan forte. A mí me encantan os carnavales. O que máis me gustou de Danucia é que fai o playback perfecto. Que poucos hai transformistas que o fan regular, pero fai no teno moi traballado, moi perfecto. Sí, a verdade é que é unha artista moi completa, encántanos tela aquí. En fin, imos a ver agora quen é o noso seguinte concursante sorpresa de hoxe. 7 menos 20 minutos da tarde, que envira hoxe a concursar o noso talent dos extraordinarios. Baixamos luces de plató. Quen será o noso seguinte aspirante? Imos velo. Adiante! ¡Iván Payas! Maravilloso, Iván. Bueno, qué ilusión verte. Sí. Qué ben, non contaba contigo vos aquí. Bueno, pedazo de concursante temos hoxe, Iván. Iván, que te metiches sempre no peto xurado cada vez que viñeches. Un placer terte hoxe aquí, así que Pili, que faga o seu truquiño de hoxe, non? Iván. Veña, Iván, adiante. Bueno, hoxe vou facer un truco no que todo o mundo pode participar. Incluso vos, os que estáis en casa, tamén podes participar. Só preciso que collades o voso móvil e abrades a calculadora. Eu teño aquí a miña. E aquí no plató, no xurado e no público, tamén podes participar. Se queredes, podedes coller o móvil, abrides a calculadora. Ben, estamos todos? Ben. Hai pouca xente con móvil, pero aquí Belén ti tes o teu, non? Perfecto. Aquí vamos. Pois mira, Pili, creo que me digas un ano significativo na túa vida. Vale. Dígocho. Sí. 1971. 1971. Algún motivo? O ano que nacín eu. Naciches, Xa choveu. Xa choveu. Bueno, tampouco te pases. Pois poñemos todos nas nosas calculadoras 1971. E damos o botón de sumar. E agora, ti, Belén, vasme dicir un ano importante na túa vida. 2014. 2014. Algún motivo? Foi o ano que pisei a terra que me dá máis cariño despois da miña, que é Galicia. Home, pois moi ben. E poñemos todos aquí, nas nosas calculadoras, 2014. E damoslle o igual. E danos a todos 3.985. Sí. Agora imoslle dar o botón
de multiplicar. E agora, Sabela, vasme dicir un ano significativo na túa vida. 1980. 1980. Algún motivo? Sí, empecé a cantar. Cando empezaches a cantar, Sí. Uf. Como Sabela. Xa foi antes. Fai moitos Pois anos, poñemos verdad? todos. Choveu, Sí, xa choveu tamén. Ben así cosurado, eso digo. Pois poñemos todos nas nosas calculadoras 1980. E damos o botón de igual. E danos a todos 7.890.300. Sí. Sí. Agora imoslle dar a sumar. Ajá. E agora, Rocío. Sí. Aquí, quero que poñas números así ao azar, ao chou, sen mirar. Así, rápido. Sí, rápido. Sí, moi Pa. Non, máis, como se fosen os cartos que quixeras ter no banco. Espera que vou. máis, así. Venga, así. Vale. Este número que puxo Rocío. 180.351.547. Cuidado pouco. Agora, apuntamos todos na calculadora. 180 351 547. Ajá. E damos o botón de igual. E debería darnos a todos 188.241.847. Correcto. E claro, este número parece un número insignificante. Pero se nos fixamos, justamente aquí está. Empeza por 18, que é o día de hoxe, 18. Do 8, que é agosto. Do 24, que é 2024, ás 18:47 por un minuto. Perdón? E claro, isto podedes, se queredes, podedes facer unha captura de pantalla, eso sí, antes de que cambie agora un pouco máis, porque isto é increíble. Que pasada, de verdad, Iván, é que deixanos flipando sempre este rapaz. Iván, que facemos coa caixiña? Ti que eres unha caixa de sorpresas ti mesmo na túa mismidá. Que facemos, Iván? Sí. Collemos caixiña? Veña. Sabe que deu claro, ademais, rapazas que vos gustou a actuación de Iván, non? É que con Iván teño unha debilidade porque foi da miña edición. Vamos, Iván. Xa que... Iván está pensándose moi ben que caixiña escoller. Bueno, pois Iván xa ten caixa, creo que non fai falta engadir nada máis. Deixáchenos a todos asombrados. Un aplauso moi forte para Iván Pallas. Sal por aquí, corazón. Bueno, que tarde levamos de emocións. Imos a coñecer quen é a nosa seguinte concursante. Baixamos luces do plató, aquí pode pasar calquera cousa, señoras e señores. Benvida ou benvido o noso seguinte concursante. Adiante. Vimos hoxe aquí nieve chorizo, a pasar a noite ben que cobriu. O chibu vai nascer, do comadre que coero no fumo vai nascer. Ata si vou manter o nome, o siete oiriza, o siete oiriza, o siete. Mío. Celi, benvida, como estás? Gracias, Bueno, genial. Celi, hoxe ves modo Heidi, non, Pili? Hoxe ves Heidi? Hoxe son Heidi. Bueno, é que esta muller coñecémola aquí en moitas versións. Salen dos asombrosos as mil caras de Celi, podemos chamarlle a isto? Dicíame hoxe, Pili, que non ven coas botas como outra vez porque hoxe é Como ahora é verano. verano, cambiei a zapatito. Ben, moi guapas, Me encanta, ti. Bueno, a ver, un momentiño, Sabela, porque o primeiro que che teño que preguntar antes de escoitar o xurado, que facemos coa caixa no momento do veredicto? Collemos caixiña ou non?
Non Eu queres confío caixa? no que me diga hoxe. Perfecto, así me gusta. Moi ben, pois nada, Seli decidida, perdona deixar a Sabela ahora que opine. Que che parece? Pois Sabela estaba flipando. Sí, me encanta, porque creo que o teu é humor, máis que o cante. Eu dedicaría máis ao humor. E hoxe faltouche Pedro. Pedro. No, pero telo. Pero como humorista, genial. Bueno, pero ti non sabes cantar en japonés, eu tampouco. Pero Sally sabe. ainda pode aprender, Sí, pero Sally canta nos en idiomas, que é o máis importante. Sendo profesora de religión, eu sempre admiro o teu humor, Sally, eres fantástica. E onde estás ti non hai tristezas nunca, eso é o máis importante. Gracias. Claro que sí, unha muller sempre con bo humor, bo rollo. Que un placer tela hoxe aquí. Moitas grazas por vir, Seli. Un aplauso moi forte para a nosa Seli Moures, a muller das 1000 caras, que sempre nos desperte unha sonrisa aquí en Xuntos. Bueno, quen pode aparecer por esta porta? Eu xa non fago cábalas. Creo que é o noso derradeiro concursante, non, compañeiros? Dime que sí. Que pode pasar aquí? Non sabemos. Imos camiño das 7 da tarde, baixamos luces do plató, xurado atentos, porque vai aparecer o noso derradeiro concursante. Imos a coñecelo. Adiante! Yo sé que soy solo una zorra, que mi pasado te devora. Ya sé que soy la oveja negra, la incomprendida, la de piedra. Ya sé que no soy quien tú quieres, lo sé. Entiendo que te desespere, lo sé. Pero esta es mi naturaleza, cambiar por ti me da pereza. Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritar lo que siento a los cuatro vientos. Si salgo sola soy la zorra, si me divierto la más zorra. Si alargo y se me hace de día, soy más zorra todavía. Cuando consigo lo que quiero, jamás es porque lo merezco. Y aunque me esté comiendo el mundo, no se valora ni un segundo. Estoy en un buen momento. Madre mía, Humbertito Rianxeira, e que ose cando dicía eu que ia me quedar de pedra cada vez que aparecera alguén por esa porta. Como estás? Pues aquí ya ves, cambié los churros por la zorra. Nun bo momento, xa te Nun vexo. momento. Ole, grande Humbertito. A verdade sea dita, sempre nos sacas unha sonrisa cada vez que ves. Es de lo que se trata, de sonreír, que la Claro vida que con una sí. sonrisa se lleva mucho mejor. Totalmente de acordo. Bueno, a ver que opina o xurado da tua actuación, pero que facemos coa caixa? Pues mira, yo confío 100% en el jurado, así que lo que ellos quieran. Moi ben, pois paisa, pasamos de caixa. Pili, que che pareceu este número de Humbertito? Oxe? Bueno, que eu coñezco a Humbertito e solo me podo reír con él porque sempre dá gusto velo, porque además pon todo o seu empeño para que todo sala perfectamente, curro moito, entón pois eso vese a hora de interpretar, non, Humberto? Eu non che Parabéns. coñecía, Non che coñecía e la verdade que dou gracias ao programa porque eres destas personas que queres levalas sempre contigo, eres alegría, eres ilusión, eres entroido, eres todo que eu como canaria que son. Aparte venimos, mira, brilli los dos. o sea, Estamos para facer un dúo, el dúo-deno. Eu fai moito tempo que te sigo nas redes sociais, o sabes? É verdade, é verdade. Porque me río moito cos teus vídeos e paso super ben, fasme reír e fasme pasar sempre moi bons momentos. Me dá moita pena cando a veces pois tamén estás un pouco triste polas túas cousas, non pode ser, tens que estar sempre positividade. Exactamente. Me alegro moito de haberte encontrado aquí hoxe. Genial. ¿Puedo mandar un saludito? Nun buen momento como de canción, sí, claro. Porque la última vez me matan, entonces quiero mandarle un saludo a mi familia, que es mi mayor apoyo, a mis seguidores y seguidoras, y a mi cuchipandi. Ole aí, pois aí vai ese saludo, claro que sí. Moitas grazas por vir, corra aí o backstage. Un aplauso moi forte para Humbertito Rianxeira.
Bueno, a verdade, Pili, é que hoxe tivemos nesta festa de xuntos variedade musical absolutamente. Bueno, foi unha verbena total para todos os gustos. Os domingos aquí sabes que son festa. Non, pero entre ti, Isabela, Belén, logo agora Eris, unha pasada. Hoxe fixemos verbena, sesión vermú, e seguimos aínda hasta madrugada. Aprendimos a facer callos tamén. Bueno, que veño aquí cotillar un pouquiño a ver se tendes un pouco claras as puntuacións agora do tal en Belén, porque tamén é difícil. Témolo complicado porque hai certa clase de concursantes que había que poñelos noutro apartado. En cal? Non calificables. Exactamente. Surrealistas. Sí, porque están ben. Xa, pero bueno, Belén, antes o dicíamos que se teñen algo en común todos eles é o bo humor e o bo rollo que desprendían. Sí, tal cual. Temos que agradecerlle a todos os concursantes que veñen a xunto por o esfuerzo que fan, porque a veces non é fácil estar diante dunha cámara de tele, non sabemos lo que nos dedicamos a elo, e a veces é moi complicado, pero temos que darvos gracias a Dios polo vosso sentido do humor e por estar aquí. Que pasedes ou non pasedes ou desde a familia, só sabedes. Xa temos aquí os nosos 4 concursantes, hoxe, neste talent de domingo de habilidades asombrosas. Asombrosos son cada un deles, Danucia, Iván, Celi e Humbertito. Chegou o momento do veredicto, deles só 2 colleron caixa. Veremos que agochan cada unha delas. O que pase hoxe irá directo á 5ª tempada do noso Xuntos Quero Ser Artista. Así que, Pili, comezamos a puntuar? Sí, é o que iba a decir, que non vades a ir á final desta 4ª tempada, senón que ides pasar á 5ª tempada de Xuntos Quero Ser Artista, porque a 4ª xa está cerrada. A 4ª está cerrada e a final da 4ª tempada, para que a xente este pendente nas súas casas, será o 8 de setembro. O 8 de setembro é a final. Bueno, Danucha, como sempre, sigues sorprendendo. Gracias. Eres maravillosa. Vouche dar esta tarde un 8. Un 8 de Pili, moi ben, Belén. Bueno, eu tamén sabes que me encantas porque eres moi versátil. Gracias. Así que vouche dar un 8. 8 puntos de Belén, moi ben, Sabela. Bueno, pois eu como me entusiasmou como faso playback, se xo dixen, porque é unha das partes que máis me gusta min dos transformistas, pois eu tamén che vou dar un 8. Un 8 de Sabela. Que ben, 24 puntos, non está mal. Bueno, Danucha, decidiches... Con máis 10 que tiene la caja. Claro, decidiches coller caixiña. A ver, hoxe só queremos boas novas, ningún disgustiño, que temos un día de festa. Ai, 0. Bueno, 0, imos amosalo para que se vexa que non hai trampa ni cartón. Bueno, 24 puntos, está moi ben, está fenomenal. Imos con oso mago, Pili. Iván, foi unha mágoa que non quedara xa para a segunda tempada, a terceira tempada de Xuntos. Non pudo ser, pero eu a viste sorte desta vez, eu vou xa dar un 10. A ver que pasa. Un 10! Moi ben, Belén? Iván, sabe que eu quero che desde o primeiro momento. Hoxe sorprendíchesme aínda máis porque eu lo vin en directo, así que non che podo dar outra nota que non sexa un 9. Un pedazo 9, Sabela? Bueno, pois a min conquistoume Iván ca súa palabrería que ten, ca súa niñez e todo. Entón, eu quero a ver se me enseña a facer un truquiño desos para subir a miña conta, sabes? Entón, pois, un 10 para ti. Un 10! Madre mía, Iván, arrasaches, rapaz. De momento, encabeza con 29 puntos. A ver que ten esa caixa, Iván. Abre aí, por Dios, non queremos disgustos, Non queremos disgustos, alegrías, por favor. Menos un... Bueno, 28 puntos, Iván. Sigues aí en cabeza. Moi ben, moi ben. Celi, Pili, imos a puntuar a nosa muller das 1000 caras. Está xa dentro de outro concurso que pronto te veremos a partir de setiembre. Espero que teñas moitísima sorte, pero eu esta tarde teo que dar un 7. Oh, bueno, non está mal, non está mal. 7, Belén. Celi, eu vouche dar unha nota porque repetiches personaxe, pero bueno, encántame sempre. Un 7. Un 7, Belén. Bueno, Feli, pois para a mí tamén me gustache moito, gustame como humorista, simpática, graciosa, pois un 7. Un 7 tamén, 21 puntos, non está mal.
Imos con Humbertito Rianseira. Pili. Humberto, é espectacular sempre a túa alegría, a túa elegancia, todo no escenario. Eu vou che dar un 9 esta tarde. 9 puntazos de Pili, moi ben. Belén. Humbertito, un 8, eres increíble. Un 8. Humbertito, un 9, eres un encanto, quédate. Pero bueno, como estades de espléndidas, 26 puntos para Humbertito, a verdade que arrasastes todos, pero hai que facer reconto, porque aquí só un pode pasar a seguinte tempada. Compañeiros, como queda a cousa? Danucia 24 puntos, Iván 28, Celi 21, Humbertito 26. Cocal, gañador deste programa é Iván Pallas. Noraboa, Iván, pasas a quinta tempada dos nosos Xuntos Quero Ser Artista e nós temos que despedirnos deste punto. Grazas por estar aí. A vida é moito mellor. Moi xuntos, ata a semana que ven. Adiós.